Últimas pinceladas para dar luz no seu lenzo O faro de Fisterra. Vexo as fotos e gustame, entonces pois pinto directamente o que me gusta nunha foto. Agora regalaronme unha tablet xa para eso, para buscar fotos e uso eso. Isaura incorporouse no mes de abril aos obradoiros da Asociación Mil Cores. Ten un obxectivo social, porque é eso, desconectar un pouco da vida cotiá, a vez que aprendes pois novas técnicas, como pode ser pintura, traballos manuais ou tecnolóxicas, como pode ser informática, fotografía. Creatividade e lecer é o lema baixo o que se pode descubrir algunha vocación oculta. E poñerse, logo daste conta que dibuixar son aparte de alguna habilidade, son un montón de técnicas que nadie che enseñou, e unha vez que aprendes unhas determinadas técnicas ves que podes facelo. O interese e a iniciativa artística marcan o perfil dos alumnos dirixidos polos mestres de taller. Hai unha franja de edad moi amplia, non sei, desde rapazas de 15 anos e rapaces hasta xente xa jubilada, e logo temos en verán máis dedicado a nenos de 6 a 12 anos, os máis pequerrechos da casa. Obradoiros literarios e para activar a memoria son outras das actividades que se desenvolven neste espazo artístico.